Nova concentración en defensa da sanidade pública en Ribeira. Dúcias de persoas manifestáronse para reclamar máis persoal sanitario nos centros de saúde de Ribeira e de Aguiño. Neste último non hai ningún facultativo neste mes de decembro. Que tal, saúdos? Boiro dispón xa dunha vivenda para destinala a usos sociais. Está emprazada en Praia Xardín, a antiga vivenda dos mestres. A súa rehabilitación supuxo un investimento total de 100.000 euros, dos que unha parte se financiaron a través do POS de Servizos Sociais Extraordinarios da Deputación da Coruña. En Vilagarcía, acto de entrega de diplomas aos participantes no curso de mecanizado organizado polo Concello en colaboración con Tun Eureka e Meicatec. A actividade concluíu coa incorporación de 5 dos alumnos ás nóminas das empresas e cos restantes tendo adquiridos coñecementos. A Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra xa é a flamante gañadora do Premio Otero Pedrallo. O galardón recoñece a entidade como un referente da cultura en Galicia, destacando a súa traxectoria íntimamente relacionada co Museo de Pontevedra. A Orquestra Sons vai render tributo a músicos que ao longo da súa carreira contribuíron a dignificar o colectivo LGTBI+. Vai ser nun concerto en Ribeira o 1 de febreiro. Subirán á escena un cento de artistas de toda Galicia para interpretar temas icónicos de Rocío Jurado, Alaska ou Tino Casal, entre outros. As entradas saen á venda este venres. E o Nadal en Vilagarcía vai polo aire da man de Zona Aberta. O colectivo de comerciantes e hostaleiros instalou en pleno centro da cidade un globo aerostático para facer deste un Nadal moi vistoso. A Asociación de Comerciantes e Hostaleiros pon ademais en xogo 3.000 euros en premios nestas festas. Pois imos con todo, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Nova concentración en defensa da sanidade pública en Ribeira. Dúcias de persoas manifestáronse como cada xoves para reclamar máis persoal sanitario nos centros de saúde de Ribeira e Aguiño. Este último non conta con ningún facultativo neste mes de decembro. Reclamar máis médicos e denunciar a privatización da sanidade pública. Con estes dous obxectivos, dúcias de persoas volveron a ir á rúa en Ribeira, onde as listas de espera en primaria poden chegar a demorarse ata 3 semanas. Aínda peor está a situación en Aguiño, con 2 baixas de cubrir e as axendas pechadas. Non temos médicos en Aguiño, as axendas están cerradas, non hai médico en todo o mes de diciembre. En Ribeira, e dixeron que tardan hasta 3 semanas tamén. Somos números para algúns responsables políticos ou somos personas? É aí a cuestión. Porque se somos personas, temos que ser tratados como personas. Temos que recibir un trato digno que ademais nos merecemos, porque falaba a mesma compañeira de que nos pagamos o servicio sanitario, non pagan eles. Dende a plataforma pararán as movilizacións durante as semanas de Nadal e Aninovo, pero retomarán as tralas festas para seguir a reclamar unha sanidade pública de calidade. O 16 de xaneiro desplazaránse ata Santiago, onde se concentrarán en San Caetano ata que consigan ser recibidos polo conselleiro. Bueno, pois o BNG volveu sumarse á reivindicación da Plataforma pola Sanidade Pública, exixindo ante a Consellería de Sanidade a dotación de medios técnicos e humanos que garantan unha asistencia digna, máis se cabe nesta época de maior incidencia da gripe. Así mesmo, o vocero local do BNG criticou a falta de apoio do actual goberno municipal, que non se postula do lado dos veciños nas súas lexítimas reclamacións. O conselleiro de Sanidade mente unha e outra vez dicindo que non hai profesionais sanitarios, pero vamos a dar un dato dende Ribeira. Só na área sanitaria de Compostela, Barbanza, no ano 2023, 24 e 25 colexiáronse polo MIR 65 profesionais en atención primaria. Pois dos 65 tan só quedaron traballando en atención primaria uns 17. Por tanto, os médicos hainos, o que pasa é que fuxen de condicións precarias, de malos soldos e, sobre todo, dunha saturación de pacientes por cada profesional sanitario. E, ademais, temos que incidir que dende Ribeira os
veciños e veciñas que se concentran cada semana o están facendo sen a axuda do goberno municipal. Unha cuestión ben diferente a cando nós estábamos gobernando, que eu como alcalde si baixaba as concentracións e si defendía os veciños e veciñas sempre en todo lugar, por riba de siglas partidistas. Pero agora vemos como hai un goberno do Partido Popular que prefire darlle as costas aos veciños e veciñas de Ribeira para defender os intereses do Partido Popular. Entre Partido Popular e veciños e veciñas, a nova alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, escolle sempre os intereses do Partido Popular. Viámoslo en titulares. Boiro dispón xa dunha vivenda para destinala a usos sociais. Está emprazada en Praia Xardín, na antiga vivenda dos Mestres. A súa rehabilitación supuxo un investimento total de preto de 100.000 euros, dos que unha parte se financiaron a través do POS de Servizos Sociais Extraordinarios da Deputación da Coruña. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, visitou esta mañá a vivenda social que o Concello ven de rehabilitar na zona de Praia Xardín, na antiga vivenda dos Mestres. A actuación supuxo un investimento total de preto dos 100.000 euros, dos que unha parte se financiaron a través do POS de Servizos Sociais Extraordinarios da institución provincial. O que acabamos de rehabilitar con fondos propios, donde invertimos preto de 75.000 euros, e tamén nos dou fondos para acabar o que é o interior, o amoblado interior. A Diputación, gracias a ese POS social que nos dá todos os anos, é un POS extraordinario, e que se invertiron 17.600 euros. É un placer vir a comprobar como o aspecto social, que é un dos pilares básicos de actuación da Deputación, todo o que ten que ver coa protección social de as persoas que están en situación desfavorecida socialmente, económicamente, nun momento determinado, circunstancia na que nos podemos ver calquera de nós, en calquer momento, pois se leva a cabo da mellor maneira posible. Non? Eu agradecerlle ao Concello de Boiro que destine os fondos que podía destinar a outras inversións, precisamente a dar cobertura a aqueles que máis o necesitan. O alcalde referiuse ao esforzo realizado polo Concello para poder dispoñer desta vivenda, despois de acadar a súa desafectación, e que virá dar resposta a aqueles casos de emerxencia social. Sí, xa tuvemos casos moi concretos de emerxencia social e que poden estar variando o uso 2-3 días como máximo, mentras non se lle arregle a súa situación. O Departamento de Servizos Sociais traballa agora na redacción dun regulamento de uso, que posteriormente será levado a pleno para a súa aprobación. Un trámite que dende o Concello agardan poida estar rematada no primeiro trimestre do ano, para poñela xa en funcionamento. A Xunta dá luz verde ambiental á adecuación dunha nave industrial no polígono de Xarás en Ribeira destinada á elaboración de produtos cárnicos. A autorización, en todo caso, estaría supeditada ao cumprimento das condicións incluídas nos distintos documentos emitidos no marco da tramitación ambiental. Segundo conclúe o informe de impacto ambiental emitido pola Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, non son previsibles efectos adversos significativos derivados do proxecto, sempre que se respecte tanto o recollido no documento ambiental e na restante documentación analizada como o condicionado que figura na propia resolución autonómica. Unha vez pasado este trámite ambiental, será a Dirección Xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias da Consellería do Medio Rural a encargada de tramitar o conxunto do proxecto e de autorizalo en última instancia. En Vilagarcía, acto de entrega de diplomas aos participantes no curso de mecanizado organizado polo Concello en colaboración coas industrias Tun Eureka e Meicatec. A actividade, enmarcada no programa de formación con compromiso de contratación da Concellería de Promoción Económica, concluiu coa incorporación de 5 dos alumnos ás nóminas das empresas e co restantes tendo adquirido coñecementos especializados nun proceso da industria do metal que ten grandes oportunidades para acceder ao mercado laboral. O alcalde da cidade, Alberto Varela, puxo de relevo a importancia que este tipo de iniciativas de colaboración público-privada ten para favorecer a creación de emprego e o desenvolvemento das industrias que xeran riqueza. O rexedor felicitou a todos os alumnos e alumnas que completaron a formación con éxito, 9 dos 15 que a comezaron. O curso de especialista en mecanizado comezou a finais de outubro e tivo unha duración de case 200 horas repartidas nun módulo teórico
curso de 118 e outro de práctica nos talleres de Tuneureca e de Meicatec de 80 horas máis. O Concello financia a formación a cambio de que as firmas se comprometan a contratar polo menos o 30% do alumnado por un período mínimo de 3 meses. Xa son 6 edicións deste programa de formación e, dende logo, nós como Concello pois tiñamos claro que queríamos colaborar en que vilagarciáns, xente da nosa cidade, tiveran a oportunidade, primeiro, de ter unha formación especializada e, ademais, gracias ás empresas con ese compromiso de contratación pois que se está levando a cabo durante estes anos. Nesta ocasión van a ser 5 persoas as que empecen a traballar nas dúas empresas. O Plan Social de Ence apoiará 240 proxectos na súa edición de 2025. Os proxectos beneficiados abarcan diversas áreas de actuación. A promoción do deporte, tanto a nivel base como de elite, foi unha das categorías con maior número de solicitudes, somando un total de 72 iniciativas seleccionadas. Séguenlle os proxectos dedicados á recuperación e cuidado da contorna natural, con 56 proxectos aprobados, e as iniciativas orientadas á educación e cultura, con 49 propostas beneficiarias. Ademais, a inclusión social foi outro ámbito relevante con 40 proxectos seleccionados, mentres que o emprendemento e innovación sumou 23 iniciativas apoiadas. A Comisión de Seguimento do Pacto Ambiental, conformada pola Xunta e a Pasteira, foi a encargada de avaliar as candidaturas presentadas. Dende a súa posta en marcha, o Plan Social de Ence beneficiou preto de 1.700 proxectos. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, falaremos dun acto en defensa do pobo palestino en contra do xenocidio que van celebrar este sábado en Vilagarcía. Pois aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. O Auditorio Municipal de Ribeira colleu hoxe a primeira das sesións das xornadas interprofesionais pro bo trato á infancia e á adolescencia, que terán continuidade tamén este venres. Organizadas polo Departamento de Servizos Sociais, nelas participan uns 70 profesionais que traballan no día a día coa rapazada. Fórmanse para a creación de contornas educativas e sociais seguras, respectuosas e afectivas a través dos simposios relevantes no ámbito social, como o programa TEI, ASEIA, Feitoría Verde ou Atalayas. O acto inaugural contou tamén coa participación da alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, que trasladou o compromiso do Concello coa protección e promoción dos dereitos da infancia e da adolescencia. Segundo a rexedora, estas xornadas son unha valiosa ferramenta para contribuir os profesionais na creación de espazos de garantía para o correcto desenvolvemento destas dúas franxas de idade tan importantes para o futuro dunha sociedade. Máis asuntos. En Groves fai unha valoración moi positiva da Festa da Centola. O colectivo de estar satisfeito, sobre todo pola ocupación hoteleira desta fin de semana longa que tivemos de ponte. Destacan que moitos visitantes acudiron ao Grove a gozar da paisaxe e sobre todo da gastronomía, aproveitando en moitos casos para degustar a centola nas diferentes preparacións que realizaron en taperías e restaurantes participantes. Moitos establecementos falan de cheo total durante o sábado 6, día festivo, sobre todo nos hotéis con spa e nos clásicos que sempre teñen aberto nestas datas. Segundo datos que manexa o colectivo, as fins de semana de novembro alcanzouse en algúns casos o 50% de ocupación e na Ponte da Constitución roldouse o 75% de media. Ademais, a pesar da chuvia, puideronse realizar todas as actividades organizadas por Engroves, que incluíron show cookings ou animacións de rúa. No caso das actuacións musicais, mesmo trasladando ao interior dos establecementos nos momentos de mal tempo. O Concello de Boiro recibe un premio do 9º concurso de boas prácticas municipais na prevención e intervención fronte ao absentismo e na mellora da convivencia escolar polo seu proxecto educativo Enclave que realiza dende hai varios anos. O premio está convocado pola Federación Española de Municipios e Provincias e o Ministerio de Educación, Formación Profesional e Deportes. A concelleira de Cultura, María Outeiral, xunto con dúas técnicas municipais, desprazáronse a Madrid para recoller o galardón que lle foi concedido na categoría de mellora da convivencia escolar en municipios de ata 20.000 habitantes. Estamos
Estamos en Madrid para recoller un premio e un recoñecemento a un proxecto que fixemos en marcha no 2021, o proxecto Enclave, un proxecto que engloba a toda a comunidade educativa, pois ben, foi formado e creado por todos, debido ás necesidades que se crearon nos centros educativos despois da pandemia. O que se trata é a saúde mental, o benestar emocional e a resolución de conflitos. Estamos moi orgullosos de que en toda España somos o único concello de Galicia recoñecidos para recibir este premio, así que o cal nos sentimos moi orgullosos e levaremos con todo orgullo este premio para o noso concello de Boiro. E a Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra xa é a flamante gañadora do premio Otero Pedrallo. A cerimonia celebrouse esta mañá no Salón de Plenos do Pazo Provincial. O galardón recoñece a entidade como un referente da cultura en Galicia, destacando a súa traxectoria íntimamente relacionada co Museo de Pontevedra. O Salón de Plenos do Pazo Provincial de Pontevedra acolleu hoxe a cerimonia de entrega do premio Otero Pedrallo, un galardón que na súa 48ª edición recaeu na Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra. Agradecendo, por un lado, o esforzo, o sacrificio de todos os que durante estes 100 anos fixeron posible que a Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra sexa como é e non doutro modo. En segundo lugar, o apoio de Pontevedra, tanto por parte da cidadanía, sen máis, como das institucións. Uns e outras senten a polifónica como se fose algo propio. O premio Otero Pedrallo é un galardón que de xeito anual entregan as 4 deputacións provinciais galegas, a Xunta de Galicia e a Fundación Otero Pedrallo. Este ano o xurado escolleu a entidade pontevedresa para recoñecer o seu papel como un referente da cultura galega, cando neste 2025 cumpre 100 anos de vida. Unha entidade que é un emblema da nosa sociedade. Figuras relevantes como Castelao, fundador, e logo tamén presidente, Filgueira Valverde, que tamén foi recoñecido co Premio Otero Pedrallo, e que está íntimamente relacionado co Museo de Pontevedra. É unha entidade que despois de 100 anos de actividade segue a ser un potente motor cultural e unha referencia para a música tradicional da provincia de da importancia desa década prodixiosa, non desa década dos anos 20, anos 30, do século pasado, donde Galicia viveu unha auténtica revolución non industrial, pero sí unha revolución cultural, unha revolución que nos trouxo cuestións tan importantes como as Irmandades da Fala ou a Xeración Nós, que deron os seus froitos en proxectos culturais que hoxe en día teñen máis vixencia que nunca. Segundo Luís López, a entrega deste recoñecemento á Coral Polifónica de Pontevedra é unha mostra do patrimonio cultural que atesoura a provincia de Pontevedra. Ademais, dixo que acoller este ano a cerimonia de entrega que rota polas 4 provincias supón un estímulo na aposta da Deputación pola cultura. Unha provincia que por extensión pode parecer pequena, pero que ten un patrimonio cultural inmenso. É unha riqueza patrimonial, material e inmaterial que esta institución case bicentenaria nunca deixou nin deixará de coidar, divulgar e fomentar. Como non podía ser doutro xeito, a cerimonia de entrega do premio pechou cunha actuación da Coral Polifónica Pontevedresa que interpretou 3 pezas ante os asistentes. Si pasas a Pepinillo, non vayas sobre paredes. Si pasas a Pepinillo, non vayas sobre paredes. Que moito máis milagreiro, que moito máis milagreiro, San Benitiño de Lérez. Rianxo acolle estes días a 8ª edición da Mostra Internacional de Cinema Documental Mares da Fin do Mundo. A cita, que se desenvolverá ata o domingo, está patrocinada pola Deputación da Coruña, o Concello e a Xunta. Organizada pola Asociación Cultural Mares da Fin do Mundo, co patrocinio da Deputación da Coruña, a Xunta de Galicia e o Concello, desenvolvese no Auditorio Rianxeiro a 8ª edición da Mostra Internacional de Cinema Documental Mares da Fin do Mundo. O festival leva con esta 8 edicións consecutivas e dende que empezamos o festival foi acomodándose, crecendo e tratando de abarcar dentro das súas posibilidades, claro,
todo o que haxa alrededor da cinematografía que teña que ver co cinema de realidade e concretamente ca temática da defensa do que é a pesca de proximidade, a pesca sostible, por decirlo de algún xeito, e por outro lado do medio ambiente mariño. Todo o que conversa dentro dese ámbito nos territorios costeiros de todo o mundo e concretamente no territorio costeiro galego nos interesa e é o que nos intentamos, a nosa misión é que eso se divulgue, se coñeza e exista cada vez máis preocupación ciudadana acerca desos temas. O festival, que se prolongará todo domingo, mantén unha estrutura similar á de edicións anteriores, cunha competición oficial na que participarán 17 curtametraxes documentais procedentes de diferentes puntos do mundo. Bueno, hai de todos os lugares, creo que dos 5 continentes no, pero de 4 dos 5 continentes sí. O sea, películas chegadas de todos os lados, todas subtituladas ao galego, e, bueno, nos creemos que hai un abanico de temáticas e de propostas cinematográficas vanguardistas e que están dentro do cinema da realidade e o cinema experimental de alguma maneira, que vai a valorar un xurado oficial e que creemos que teñen moito interés para a gran maioría dos públicos dos territorios costeiros, que eso non o van a ver en ningún sitio. A mostra volverá a contar con 2 seccións paralelas: proa, na que se programan filmes e cineastas na vanguarda do cinema da realidade, e popa, dedicada á proxección de filmes de arquivo e históricos, pero incluirá tamén diversas actividades paralelas que se desenvolverán en diferentes localizacións do municipio. A mostra complétase tamén coa exposición fotográfica A Mar, de Lorena do Merlo, que se poderá visitar no propio auditorio ata o último día do festival. As persoas interesadas en asistir ou ter máis información poden facelo a través da web do festival ou nas propias redes sociais de Mares da Fin do Mundo. A Orquestra Sons vai render tributo a músicos que ao longo da súa carreira contribuíron a dignificar o colectivo LGTBI+. No concerto previsto para o 1 de febreiro subirán á escena un cento de artistas de toda Galicia para interpretar temas icónicos de Rocío Jurado, Alaska ou Tino Casal, entre outros. Mañá sairán a venda as entradas para o concerto que a Orquestra Sons ofrecerá no Auditorio de Ribeira o 1 de febreiro. Un cento de artistas de toda Galicia, entre eles unha vintena de talentos locais, subirán ao escenario para interpretar temas de grandes iconas que son ou foron referentes musicais para o colectivo LGTBI. O repertorio inclúe temas míticos de Rocío Jurado, Alaska, Queen, Tino Casal ou Rafael Acarrá. O próximo concerto, o concerto da Orquestra Sons, é un concerto moi especial, é moi diferente a todos os que fixemos ata agora. Trátase dun concerto onde vamos a participar máis de 90 músicos, cerca de 100 músicos no escenario, e que temos a colaboración especial de 18 artistas ribeirenses e comarcales. Tamén neste concerto contamos coa colaboración do coro Cores, que é un coro diverso da Coruña. Agradecerles aquí tamén ao seu director Pablo Carreira por querer colaborar con nós neste proxecto. E temos a sorte tamén, a grandísima sorte de contar coa colaboración da asociación ALAS, a grande asociación LGTB de Galicia, e tamén da asociación Les da Coruña. Son dos asociacións que miran, dende elas miran polo colectivo LGTB en todos os ámbitos. Estamos falando de que nese elenco de casi 100 persoas que van a estar subidas ao escenario, pois vai tamén haber casi unha vintena de solistas locales, non? O cal quere decir que a nosa música, o noso talento musical goza dunha boa saúde e que, dende logo, só vendo o cartel que nos ilustra este concerto de grandes iconas, pois xa nos transmite que o imos a pasar ben, que vemos aquí xa a cantantes, artistas que non sabemos as cancións, que nos divirten e que son, pois, ademais, persoeiros do panorama nacional. O prezo das entradas é de 24 € máis gastos de xestión. Pódense adquirir a partir de mañá en ataquilla.com ou na Oficina de Atención Cidadá do Concello.
E Vilagarcía volve mobilizarse contra o xenocidio que segue a vivir o pobo palestino. Música, poesía, xornalismo e activismo unen as súas voces nun acto multidisciplinar contra a guerra e pola paz. A iniciativa vaise celebrar este sábado a partir das 8 do serán no auditorio. A entrada é libre e de balde. O acto está organizado polo palestino Anan Abdal, que hoxe foi contundente ao denunciar que o xenocidio en Gaza persiste. Pero a iniciativa non se limitará á terrible situación que sofre o pobo palestino. A exixencia de paz faise extensiva a todas as guerras que están en activo nestes momentos no mundo, entre outras Ucraína ou Sudán. A xornada contará coa presenza do excorrespondente de guerra Alfonso Armada, que contará a súa experiencia persoal cubrindo o conflicto dos Balcáns e o de Ruanda. A catedrática en Dereito Internacional da Universidade de Vigo, Laura Carballo, explicará algúns dos aspectos legais dos conflictos armados en xeral e en particular dos aplicables ao xenocidio de Gaza. E no acto lerase un manifesto contra as guerras e a favor da paz. A parte musical correrá da man dos músicos locais Juan Carlos Porto e Jorge Hortal e da cantante Alba Rodríguez. E a poesía tamén estará presente cun recital de versos en galego, en castelán e en árabe. Yo creo que va a ser un acto un poco diferente a los actos que al menos el que he hecho yo, charlas y todas esas cosas, porque va a haber diferentes actos, o sea, diferentes actividades. O sea, voy a leer un manifiesto al principio contra la guerra, evidentemente, definir por qué se hacen las guerras y todas estas cosas. Después va a haber música en piano y violín de Juan Carlos Porto y el violinista Jorge Herdel. Yo creo que son de los mejores que hay hoy en día en Arosa. Mostrar o noso rechazo, a nosa solidaridade co pobo palestino, a volver a decir alto e claro que este xenocidio ten que parar dunha santa vez, porque aínda que teñamos un alto fogo, sigue habendo víctimas, sigue matándose xente. Isto non pode seguir así. A comunidade internacional non pode seguir permitindo que siga habendo mortos en Palestina. En outros lados do mundo, e me parece moi ben tamén que se engada que estamos en contra de todas as guerras. Seguimos na capital de Arousa porque a Consellería de Educación felicitará o Nadal cunha postal do alumnado do Centro de Educación Especial de Vilagarcía. O conselleiro quixo felicitar os estudantes que lle entregaron o orixinal da tarxeta polo seu traballo que será difundido nestas semanas en toda Galicia. Ademais, agradeceu aos docentes do centro o seu apoio neste labor e a súa implicación e dedicación diaria ao desenvolvemento académico e persoal pleno destes rapaces. A postal foi elaborada por 7 alumnos da FP Básica de Artes Gráficas. Representa un árbore de Nadal sobre fondo verde con diferentes texturas, coroada por unha estrela dourada. Os alumnos e as alumnas deste centro pois lle pedimos que nos fixeran a postal de Navidade para a Consellería para que sexa pois o elemento que vamos a repartir no Nadal, que vamos a enviar ás persoas queridas, ás persoas cas que traballamos e que vai permitir pois que o gran traballo que se está facendo en este centro pois se divulgue e se coñeza. Eu quero dar as gracias pois aos alumnos que a fixeron, aos que a diseñaron e tamén ao profesorado, porque realmente é un obsequio moi fermoso. Yo vamos a enviar ao rei. E o Nadal en Vilagarcía vai polo aire da man de Zona Aberta. O colectivo de comerciantes instalou en pleno centro da cidade un globo aerostático para facer deste un Nadal moi vistoso. A Asociación de Comerciantes e Hostaleiros pon en xogo ademais 3.000 euros en premios na súa campaña de Nadal. En concreto, van sortear 3 vales de compra de 1.000 euros cada un para gastar nos establecementos asociados. Vanse sortear o día 8 de xaneiro. Ademais, Zona Aberta porá en marcha nestas datas outras propostas, como ven sendo habitual. O día 20, por exemplo, volverán traer á cidade os bonecos de Disney que tan boa acollida tiveron en anos anteriores. O domingo 21 organizará unha chocolatada na aldea de Nadal na rúa Clara Campoamor e o día 26 farán outra chocolatada, neste caso na Praza de España e solidaria con Cáritas, unha actividade na que convidan ao público a achegarse ata ali cun xoguete e a cambio recibirán chocolate con biscoito. O 4 de xaneiro, presentando
comprando un ticket de compra de calquera dos establecementos de zona aberta do último mes, os clientes poderán facer unha fotografía cos paxes reais. Como é habitual, o Concello de Vilagarcía colabora con esta campaña de Nadal de zona aberta. Repartiremos 3 premios de 1.000 euros en vales compra que se sortearán o día 8 de enero. Pero bueno, a nosa campaña realmente non só eso, o sea, son máis cousas, non? O día 20 temos, como xa de tradición, os muñecos de Disney para disfrute de todos os rapaces e todas as rapazas de Vilagarcía, non? Pois estarán repartidos por todas as calles de Vilagarcía e sabes que, bueno, que firman as pequeñas libretitas que lle regalamos aos nosos nenos. Imos ir marchando, facémolo dende Sanxenxo, que xa brilla con luz propia neste Nadal. Ata 345 decoracións repartivo o Concello en 84 espazos públicos, facendo que este alumeado sexa tan especial e que chegue a todas as parroquias. Gozar desta decoración non é a única proposta que nos fai a vila para estas datas. O eixo principal da programación é o Pazo de Nadal, unha carpa situada na Praza do Mar. Aquí celebranse máis de medio cento de actividades ao longo de todas as festas. Ademais, acolle a pista de xeo e hinchables, o mercado de Nadal e postos gastronómicos. Diferentes obradoiros no colexio e o pabillón de Nantes, a aldea navideña de Vilalonga e o bosque de Nadal na Carballeira de Noalla, os recunchos de Nadal nas diferentes parroquias son outras das propostas impulsadas dende o Concello de Sanxenxo.